O Centro de Información ás Mulleres da Estrada atendía 568 consultas durante o ano 2009. Ábrese o prazo para solicitar as subvencións de apoio á realización de actividades enmarcadas no ámbito dos servicios sociais. A Xunta de Galicia remite un escrito ao Concello da Estrada alertando sobre a opción da seguridade nas instalacións eléctricas nas festas e nas verbenas. Pide que se negue, en caso contrario da norma en canto á conexión dos distintos xiringuitos, a autorización. Sensibilización e igualdade de xénero. Será impartido pola técnica do CIN, Margarita Lacalle, do Concello da Estrada, e, bueno, pois máis que nada para concienciar a xente na igualdade de xénero, non? Claro. Das desigualdades que hai na actualidade. E, bueno, é parte da formación, sabes que o Obradoiro ten 1920 horas de duración. Por certo, que decía antes, bueno, vindes agora de empezar, digamos, unha segunda parte, ata prácticamente a final de ano, non estaredes? Sí, o Obradoiro... Se en cada momento importante da túa vida necesitas saber que non estás só, que hai alguén pensando en ti, na túa familia, no teu traballo, nas túas ilusións, no teu futuro. O que necesitas é estar seguro. En Seguros San Martín preocupámonos por garantir a túa seguridade. Para sobrevivir. Seguros San Martín, a confianza nun seguro.